estos pactos monásticos como abades, etc. Aquí tenemos ejemplo de Adrovello. Adrovello fue excavado en los años 80, ¿no? En los años 80, por Carrotero, que es médico de profesión, pero bueno, excavó bastante bien o yacimiento, en la que toda la cultura material está en la su casa. Esto es una especie de, como de cosa bastante habitual, ¿no? Aquí vemos o mapa. Bueno. Esto es una vila romana, esto es la vila romana, que he abandonado no sé por qué. Por arriba fue una iglesia que fue feita en primer lugar en el siglo VII, y por arriba fue una iglesia románica cuando esta pequeña iglesia es feudalizada, es decir, cuando pasa a formar parte del dominio de Santiago, ya a partir del siglo VII comienza a agrupar un montón de enterramientos en su alrededor. Después, en el siglo XIII, falla una torre alrededor, un amurallamiento que seguramente está relacionado con sistema de vigilancia costera do Episcopado de Santiago. Bueno, Adrovello é o exemplo perfecto desta mutación nos usos funerarios que oño explicar. Unhos primeiros enterramentos que aproveitan unha vila romana abandonada, despois faise unha igrexa no século VII, seguramente é o momento de cristianización da comunidade, e alrededor desta igrexa tese un cementerio parroquial, no que aparecen xa algún tipo de tumba privilegiada, es decir, algún miembro de la comunidad de esta iglesia, de la comunidad de defensa de iglesia, que tiene una posición preponderante. Y después esto es feudalizado, es decir, pasa a formar parte después de un feudo que, o paso siguiente, ya no se curó. Bueno, otros ejemplos de este tipo de enterramientos son Bares, Bretoña, Ovigo, etc. Bueno, análisis arqueológica, bueno. Ahora vamos a pasar a los asentamientos. Esto es o cuadro que Felipe trouxe antes. Ya os digo que, bueno, el libro, hay cosas que ya pasó mucho tiempo, hay una tesis doctoral de medio que hay tengo que publicar, pero hay cosas que están bien, considero que son válidas ahí, y otras cosas que no están. Por ejemplo, a la lanzada, hay las últimas excavaciones, indican que hay que replantear un poco ese cemento y curras también un poquito de suelo. El resto, nada. O Beiral, este es una necrópole que seguramente es la única necrópole en la que hay enterrado alguien que viene de un grupo, digamos, de estos grupos bárbaros germánicos, ¿no? Concretamente, una serie de tumbas en las que aparecen unos broches, un collar de ascripción vándala. Es decir, vándalo significa da Xermania Oriental, es decir, unha serie de grupos que viñan da Xermania Oriental. Que pasa? Como dicía antes, que aparezca algo deste estilo non quere dicir que vese aí unha persoa da Xermania Oriental, senón que pode ser tamén un oriundo da Galaequia, un galaico romano, que foi a facer que está vinculado ao Estado Imperial, e vai a facer, por exemplo, un servicio militar no Limes, ou comerce na zona do Limes, e trae e consigue que alguén lle regale, pois, os servicios prestados, algo deste estilo, e outra de volta a Galicia, se para con ele. Vale? O sea que, de voltas, hai que entender que cultura material e etnicidade non se pode empezar. Non é tan fácil, polo menos. Bueno, vou ir un pouco máis rápido, porque xa falou Felipe Arias disto. Para coñecer un pouco que pasa na tardantividade, temos que entender o sustrato previo ao galaico romano, que Felipe Arias falou, non? As cidades, as aglomerados secundarios, castros, e hai un novo tipo de asentamento que é o asentamento rural aberto, no que están as vilas, pero tamén hai outro tipo de asentamentos que está empezando a aparecer en Galicia e que son unha novidade, que comentaremos a ver seguido. Bueno, as cidades son moi importantes porque o Imperio Romano era un imperio de cidades. As cidades servían para rexir o Imperio Romano. Este carácter é fundamental para entender a súa previdencia posterior. As cidades só van pervivir por factores políticos, é dicir, se se mantenen como centro de poder eclesiástico estatal, vanse manter, senón van desaparecer. En Galicia mantense as cidades, é dicir, Lugus Augusti e Brecar Augusta, Lugo e Braga, mantenense nesta época. Chaves non, Chaves perde un pouco este carácter episcopal, digamos que a súa supervivencia é menor, e despois noutras cidades da península ibérica, como por exemplo Clunia,
desaparece por completo, hay ciudades que se abandonan, otras que se mantienen. Todo depende de cómo a ciudades se relacione con poder estatal. Porque una ciudad es siempre que relacionada con poder estatal. Algo que parece bastante claro en la composición. Lo definitivo es composición de Estado en el siglo VII, en este caso el Estado visigodo, las ciudades desaparecen como tal, ainda que su despoblación no fuese total. A partir del siglo VII pasa una cosa, los visigodos van a conquistar a Galaecia en 595, que para datos un poco desastre. En el século VII, entre los 600 y los 700, va a comenzar un proceso de descomposición del Estado visigodo. Es decir, va a comenzar que el Estado visigodo no es capaz de mantener o su dominio sobre toda esa zona de la península ibérica, y por ejemplo, na zona del noroeste va a perder rápidamente poder. En ese momento, recordad que aparecen estas iglesias rurales, lo que aparece es una estructura social que ya no responde al Estado, una estructura estatal, sino que responde a unas sociedades germánicas en Estado, una sociedad de lo que es una aristocracia, pero que no es una aristocracia que tenga su poder baseado en la relación con el Estado, sino en otro tipo de mecanismos que ya no necesitan un Estado. A partir de ese momento, o Estado comienza a perder fuerza, vais a convertirte en un Estado fallido y desaparecer. Bueno, las ciudades, por ejemplo, falouse de Lugo, a cidade máis importante do Reino Xo é Braga. Gracias a un traballo estupendo e modélico en moitos aspectos que se fai en Braga, na Unidade de Arqueología de Braga, empezamos a coñecer moi ben a toponimia do estado da capital do Reino Xo, que seguramente se chama toponima doble. Existe, por un lado, o asentamento monástico de Dume, creado por San Martiño de Dume no século VI, que é moi importante porque é non só un asentamento religioso de primeiro orde, sino tamén un asentamento político. E despois comenzamos a coñecer a toponimia da Corte Sueva, é dicir, hai un castro que é o castro de Falperra, que está moi perto de Braga, e seguramente ese sitio é unha ura regia sueva, é dicir, é un asentamento do rei suevo. Os reis suevos o que van facer é imitar a estrutura do poder bizantino. Os bizantinos teñen unha estrutura de poder e un xeito de mostrar o poder moi característico. O poder non só se basea nunha determinada posición social, sino tamén gosta de expresarse, de ter unha expresión cara fora que todo mundo poida reconhecer e que é tamén parte da propia existencia do poder. Os bizantinos teñen un xeito de expresar este poder moi característico, que é a creación de basílicas monásticas, por exemplo, con mosaicos dourados, como de San Miguel de Rávena, que apareceron en Dume. En Dume apareceron, era unha igrexa con mosaicos parietais. Tamén hai unha dualidade entre centro episcopal e centro real que coñecemos para Toledo Visigodo e que tamén aparece antes na Braga Sueva. Tamén coñecemos a existencia dun centro comercial en Vigo moi importante no que chega moita cerámica bizantina, seguramente, polo que sabemos hoxendía, Vigo é o lugar de todo a península ibérica onde máis cerámica bizantina aparece. Vigo está xusto no norte da zona de asentamento prioritario dos suevos, que é Tui, Braga ou Porto. Entón, as cousas comenzan a cuadrar, non? Digamos que o reino Xo comezou a relacionarse co reino bizantino e a tratar de imitar as formas do Estado bizantino. Bueno, sobre os reinos secundarios, falou un pouco Filipe Arias deles. Aquí ves as súas características, non vou insistir nelas para non aburrirvos, pero o que sí me apetece, o que penso que é interesante, é ver que a súa función dentro da estrutura galaico-romana é de ser como unha... A súa función fundamental é de servir de centros territoriais, como centros romanizadores e políticos, é dicir, non son centros agrícolas onde se cultive, nin artesanais, sino sobre todo centros político-administrativos. Isto seguindo a teoría que penso que é acertada de Fermín Pérez Rosado. Bueno, a súa tecnoloxía, a maioría son... Bueno, xa está... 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 Xa
A maioría se abandonaron no no século V. Superviven aquellas que teñen a súa actividade comercial, como Vigo, que se parece, ou que son convertidos en obispados, Siria, Tuc, Eurense, ou en parroquias, como a Po, seguramente a Proba, e Xenia. Bueno, cos aglomerados secundarios pasa un pouco como as cidades. De feito, os aglomerados secundarios, según Fermín Pérez, son unha especie de sustituto das cidades en moitas zonas de Galicia. E o seu destino vai estar tamén vinculado á existencia dun aparato estatal. Entón, cando o Reino Xevo se reforme e se comece a crear, como comentaba antes, esa dualidade administrativa entre civil e religioso, os aglomerados secundarios van realizar eso mismo. E de feito, porque sabemos arqueolóxicamente, sucede o mesmo que sucede nas cidades tardantigas. Nas cidades tardantigas é moi común que se produzca unha reforma interna no que parece como que se fagociten espacios enteiros, ¿no? Como que se derrúen espacios interiores das cidades e se reforman para adaptados a outro tipo de actividades productivas e, sobre todo, para crear complexos episcopais. As cidades, na época romana, teñen que entenderse dende o eversetismo. É dicir, nas cidades había unha aristocracia que baseaba a súa posición non só na posesión de terras e o dominio sobre a xente e todo iso, senón tamén nunha función social que era o eversetismo, é dicir, pagar cos seus cartos. Todas as obras públicas das cidades eran os que, por exemplo, construían as murallas, termas, mantiñan as estructuras. Ese tipo de actividade nas zonas como Galicia seguramente realizaría o Estado romano, seguramente, ainda que hai discusión sobre isto. Pero o que sí que parece claro é que no momento que o Estado comeza a reformarse no Reino Xevo, este versetismo pasa a ser un versetismo episcopal. Son os obispos os que asumen o papel da aristocracia, digamos, entre comillas, laica. De feito, tamén, por exemplo, comezan a acuñarse moedas por estes propios obispos. A moeda é un elemento fundamental dentro dun Estado. Un Estado é a existencia dunha moeda. En o momento en que o Estado romano, cando entra nos xogos, comeza a perder forza, os propios bispos recollen ese testigo e comezan eles a tratar de manter a súa estructura en diálogo pois, con as aristocracias germánicas ou bárbaras, non? Nun proceso pois, no que se trata de que nun proceso de creación pois, do Reino Xevo como nova estrutura estatal. Bueno, a maioría dos aglomerados secundarios, pois, xa falamos, temos aquí este o mapa dos aglomerados secundarios, moi interesante, pois, está unha cousa. Os aglomerados, vedes que son na fachada atlántica, Ciudadela, en a zona orensana, pero Lugo non existe. Vedes en Lugo, non aparece un aglomerado secundario en Lugo. En Lugo temos casos como Viladonga. Isto débese tamén a que dentro de Galicia hai zonas diferenciadas con diferentes sustratos, diferentes dinámicas sociais, nos que o Estado romano incidiu dun xeito diferente. Entón, nun sitio teremos estes aglomerados secundarios, como Iria, Tui, os que vimos antes, e outro sitio teremos castros, como por exemplo Vilaronga, en que isto, todo isto sempre pode falarse, discutirse, etc. ¿No? Bueno, esta é a cronoloxía dos aglomerados secundarios. Vemos Tui vai pasar a ser obispado e tamén será un dos centros de poder suevo e o mesmo, vedes como se alonga. De feito, Iria vai ser o único episcopado tan antigo que vai sobrevivir, ou un dos poucos que vai sobrevivir en cuestión musulmana. A Coruña vemos que, cando remata, máis ou menos por aquí, vemos que rematan todos máis ou menos na metade do século, pouco despois, do 176, por aquí, 400, 420, 30, dicir, non é unha etapa, nun momento no que o Estado romano comeza a esmorearse por completo e comeza a construirse outra cosa. Vemos Santiago, vemos Vigo. Bueno, Vigo hai que modificarlo, Vigo, este é un pouco antigo, pero Vigo, aparte de cerámica bizantina, hasta casi aquí. O aquí. O sea, Vigo é algo que está a saber que é algo único na península. Bueno, os castros. Os castros é un tema complicado. Os castros e as fortificacións.
Os castros hai posibles lugares de habitación estable nesta época que son dun estilo dun castro e dun asentamento murallado. Temos a Falcarra, que falei antes dela.